Ola, queridos ointes. Estamos outra semana máis en Conso FM, a radio da Forza Mental. Ola, ointes. Adrián, que fixeches na ponte? Porque a semana pasada dimos moitos consellos. Aproveitáchelos. Non, Raquel, porque a ponte foi pasada por auga. Solo fixo chover, chover e chover. Temos ao outro lado do micro o noso ointe máis crítico. Ola, Roberto. Hola, amigos. Contanos, Roberto, que fixeches na ponte? Se digo a verdade, non estudei moito, pero foi unha ponte genial. Fomos da miña boa de Beseño, en Touro, e contoume moitas historias de cando era como a min, e aprendí moito. Que interesante. Que farían as señoras de Conso fai 50 anos? Pois témolo ben doado, preguntámoslle e punto. Os de redacción dime que xa están preparadas a señora María, Carmen, Bertudes, Concha e Chelo. Chamamos a nosa especialista Cris para que nos axude. Señorita Cristina, por favor, acuda a la radio. A ver, con que tema queredes que vos ilustre hoxe? Pois queríamos saber como era a vida das profesionais da Brisca fai 50 anos. Perfecto. Con que tipo de traballo contamos hoxe? Hoxe o noso equipo de reporteiros está formado por Xiana, Inés, Paula, Luisa e Ramón. Bueno, farei o que poida con estes. Hoxe en día utilizamos os coches para todo, e temos a todo día os nosos pais e taxistas. Pero imos ver como se movía a xente fai 50 anos, porque a xente de Conxo tamén iría a Santiago, non? Son Ramón, estamos con Concha. Como se va antes ao centro da cidade? Pois un pouquinho a pé, outro pouco andando no coche de San Fernando. E agora? Agora temos o autobús, pero agora tamén nos lo desviaron e tamén temos que ir ao Balanda. Levalle moito tempo. Ai, levame bastante, porque vou facer 82 anos e ainda fui ayer carregada por cornes. É mellor agora ou antes? Mellor agora, porque hai autobús que eu poida coller, pois mellor agora. Mejor era cuando decías que también me querías, ahora todo pasó ya. Pero eu andaba 7 kilómetros para ir a Santiago, ao centro. Hola, Chelo. Como se va antes ao centro da cidade? Fai 50 anos íbamos andando. E agora vamos no autobús gracias ao alcalde que nos pagaba o autobús. E, por suposto, a animo a que se entende que o número de plazas é escaso, que eu tamén o penso, que o ano que ven se amplíe como mínimo a 375 e, se é posible, hasta 400 plazas. É mellor agora ou antes? Agora comemos carne, antes comemos o caldiño solo con fabas e unto. As señoras poden estar tranquilas, xa pronto temos o ave. Un tema interesante tamén é a economía, pois fixadevos que ademais de cambiar os prezos tamén cambiou a moeda. Imos ver que opinan as señoras de Conxo. Bertudes, podíanos decir canto costaba unha entrada ao cine? Ai, da caraña non me acordo o contrario, pero non íbamos porque non podíamos ir. Non podíamos ir ao cine porque non tiñamos con que ir. Mais ou menos canto custaría unha cena completa antes? Unha cena completa, non que íbamos a cenar fora, cenábamos na casa, porque fora nunca íbamos a cenar porque non se podía. Afectouche moito cambiar de pesetas a euros? Eu estaba feita a peseta, porque tiña unha tienda, e a peseta, e o patacón, e a perra, e todas as cosas, e os 2 reais que tiñan afurados polo medio. Como crees que será no futuro o custo das cousas? O futuro, vexo moi fastidiado, filliño, moi mal, porque bola xunto non tedes traballo, non o hai. Nós agora somos maiores, pouco podemos vivir, pero como se espera a vos é moi duro, De tardes negras que no hay tiempo ni espacio y nadie nunca entenderá que... E as festas? Como cambiaron as festas? Pois agora cambiamos bateque verbena por botellón, viño con gaseosa por garrafón e pasador por reggaetón. Será certo? Hola, son Luisa, estou falando con Carmen. Carmen, unha pregunta, como eran antes as festas? Eu te digo, facían unha pandaretada desas e bailábamos, íbamos por desde Lermo, teño ido hasta a Costa da Coruña, teño ido a Peregrina, andando, E todo era a base de gaitas e músicos, que outra cosa non había orquesta, non había nada. Ata que hora estaban as festas? Ai, había que estar sembrado na casa, se non había pau. Non é como agora. Antes ligábase moito nas festas? Ai, si, eu ligaba moito. Para que vou dicir que nunca o liguei sempre. En eso podo dicir que sí. E como iban vestidas? Levaban minifalda ou... Ai, non.
Daquela non había minifalda. O que había, eu non a levei nunca. Eu facía a roupa para min. Eu cosía e teña feito vestidos dunha sábena blanca. Fixe unha vez un vestido. Aí vou copísima con el. E bebía moito. No, ajo. Daquela non se bebía nada. Nada. Ola, virtudes. E comíase moito nas festas. Estábamos esperando para comer un cachiño de carne, para as festas, además un cachiño de pan de molete, que despois sabía brona, con moita fama. Cando viñan as festas, sabe, todo mundo tiña un cachiño de pan de molete, que agora hai pouco pan de molete, era o que se comía, unha miña de carne, non sabes, o que podía comprar. E compraban as cabras a plazos, e iban pagando, e cando viñan as festas, non tiñan os cartos para pagalas, se nas daban levábanlles, e quedaban sin ela. E ti tamén ligabas moito nas festas? Eu nunca liguei nada, que só liguei co meu home. Ola, son Xiana e estou con Chelo. Vostede que vivía mellor naqueles tempos ou nestes? Vivo mellor nestes, muller, arrecarai. E o colexio? Como sería o colexio? Que castigos se ponía no colexio? Unha vez puxeron a unha compañeira miña de rodillas a masa miña e que tiñamos que bicar o suelo 10 veces. Os puñas máis así a pegarme con cabara. Pobre de que nos pillara con esa profesora. Madre mía. Grazas aos meus coñecementos, todos os ointes de Conxo FM saben máis de como era a vida hai 50 anos. Conxo FM tivo o placer de contar comigo mesma, Cris, a especialista. Esta Cris é moita Cris. Roberto, segues ao outro lado da liña? Sí, aquí estou. Que farías ti sen móvil, sen 20, sen Messenger, sen PlayStation? Pero eu vou por aí coa bici e xa está. Bueno, se tivese bici parking, sería mellor. Tranquilo, Roberto, os micros de Conxo FM siguen abertos para ti. Isto foi todo dende Conxo FM, a radio da Forza Mental. Conxo FM, a radio que pon vos ao barrio.